Boas noites, saúdos dende o Pazo da Cultura de Pontevedra. O Ministerio de Fomento e a Xunta de Galicia veñen de anunciar a inminente supresión da peaxe en Redondela. O mero anuncio da medida suscita unha chea de peticións dende outros puntos, outras cidades, outras bisbarras que tamén reclaman un trato similar. Hai fundamento para que se manteñan determinados prezos na autopista do Atlántico? Hai agravios comparativos? Trátase de unha medida equilibrada ou hai un favorecemento á bisbarra de Vigo fronte ás outras? Falaremos disto e de outros aspectos que están conectados aquí, dende o Pazo da Cultura de Pontevedra, en Contrastes, Canal Rías Baixas, de seguido. De modo que sexan benvidos unha noite máis aquí en Contrastes, en Canal Rías Baixas, dende o Pazo da Cultura, para falar de temas de actualidade. Nesta ocasión, como decía anteriormente na introducción, queremos falar da algarabía que organizouse a partires do anuncio da inminente supresión da peaxe entre Vigo e Redondela que fixeron Ministerio de Fomento e Xunta de Galicia. Evidentemente, trátase de unha peaxe moi cara, pero non é probablemente a única. De xeito inmediato, moitos concellos, moitas bisbarras, moitas asociacións empresariais, diversos axentes sociais veñen a reclamar a posibilidade de que tamén nas súas zonas, nos seus treitos, sexan eliminados ou cando menos existan algún tipo de descontos nas peaxes que pagan os restantes usuarios da AP9. Así que hai tema de abondo. Imos falar delo con nosos 4 invitados de hoxe, que son, por aquí, dende este lado, Alberto Pazos, que é deputado autonómico do Partido Popular de Galicia e membro da Dirección Regional do Partido Popular na Comunidade. É redondelano de PRON. E eso ia a dicir a continuación, ademais. Es concelleiro redondelán de PRON e, por tanto, un home feliz ca medida que están a anunciar o Goberno de Galicia e o Goberno Central. E, ademais, veterano xa nestas lides, que é a segunda vez que está aquí connosco en Contrastes. O seu carón, Pablo Fernández, pontevedrés, fora tamén, por certo, concelleiro na etapa anterior da súa actividade pública, hoxe en día dirixente empresarial, concretamente da Asociación de Xoves Empresarios de Pontevedra, AG Pontevedra. Que tal, Pablo? Benvido, moitas grazas. Tiña que estar aquí con nós en algún programa anterior, pero unha inoportuna gripe impidiu. Como pasou? Que en este caso non foi inoportuna, sino oportuna viaxe do alcalde de Barro, Xosé Manuel Fernández Abraldes, para disfrutar de unha ponte. Eso non permitió no seu día que estivera aquí con nós, pero hoxe sí, para falar precisamente dun asunto. Alcalde, que tal? Benvido, moitas grazas por estar aquí con nós. O alcalde de Barro, do Bloque Nacionalista Galego, é un dos 4 alcaldes que precisamente públicamente exixían a necesidade de adoptar medidas similares ás de Vigo Redondela en outros tramos, por exemplo, no que atinxe directísimamente ao seu concello para beneficiar as empresas radicadas no polígono industrial do Parque Empresarial de Barro Meis. Así que hai moito que falar tamén con el, como con Juan Manuel Loureiro, que tamén é veterán, é a segunda vez que está connosco aquí en Contrastes, presidente da Federación de Asociaciones Vecinos Castelao de Pontevedra. Que tal, Juan Manuel? Benvido. Ben, moitas gracias. Moitas gracias a ti por vir de novo. E, ademais, lembramos que a Federación Castelao lidera neste intre a plataforma antipeaxe, que estaba aí como medio, non sei, esmorecida, esquecida, aletargada, pero que probablemente rexurda a partir do ruido que está a formarse precisamente con todo isto. Bueno, antes que nada, para ir tomando posicións, un rolda inicial. Alberto Pazos, cales son as razóns, ademais de como redondelán, claro, proactivo, pero cales son as razóns que se valoran por parte da Xunta de Galicia e do Goberno Central? Solo tráfico e prezos, e outras razóns de índole política ou de outra natureza para adoptar esa decisión? No, a decisión de Redondela, creo, de eliminar a peaxe de Redondela, me parece que é absolutamente lógica.
e responde fundamentalmente a intentar poñer un pouco de racionalidade nun asunto que era enormemente irracional. Hai que pensar que fai 11 anos se toma a decisión de eliminar a peaxe entre o Morrazo e Vigo, por unha circunstancia non explicable e, dende logo, non explicada, se determinou que nese tramo había que establecer unha única salvedade, unha única excepción. De tal maneira que calquera veciño que se trasladara do Morrazo a Vigo ou do Vigo a Morrazo facía gratuitamente, pero se decidía sair ou entrar a mitad do traxecto, en Redondela, tiña que pagar 90 céntimos. 90 céntimos por escaso 2 kilómetros. Nunha zona que constitúe prácticamente o cinturón urbano da cidade de Vigo, e causando un enorme agravio comparativo e uns problemas de índole económica para permitir o desenvolvemento da comarca de Redondela pois máis que evidentes. Era unha reclamación histórica de Redondela que levaba 11 anos soportando, como todos os cidadáns, pois outro tipo de exencións e demais que se tomaran noutros tramos, e inexplicablemente éramos a única excepción de ese tramo. Por lo tanto, neste caso non estamos falando, creo que hai que deixalo ben claro, non estamos falando en ningún caso dun tratamento privilexiado a Redondela, ao contrario, o que estamos facendo é que desapareza un agravio comparativo que non ten ninguna explicación, que non entende absolutamente ninguén, e que eu incluso en distintas sesións parlamentarias le pedín a membros do goberno que tomou esa decisión que nos deran unha explicación do porqué. A día de hoxe os redondeláns seguimos sin saber cal foi o motivo que condicionou aquela decisión, pero sí é certo que a semana pasada recibimos unha nova que levábamos esperando 11 anos, e que simplemente que os veciños de Redondela, os veciños da comarca de Redondela, reciban exactamente o mismo tratamento que están recibindo os seus conveciños do Morrazo e de Vigo. Ese é o motivo, acabar cunha injusticia. E eu creo que compre fundamental que desgasemos esta decisión do que é o plantexamento xeral das peaxes no conxunto da autoestrada da P9, que evidentemente aquí hai moitos puntos de opinión e cada un defenderá a súa, e todas ademais ten os seus pros e as súas contras, pero que resulta evidente é que o caso de Redondela simplemente era inexplicable. Eu creo que ningún cidadán, entendería, por exemplo, que se liberase a peaxe entre Pontevedra e Santiago, pero se un sae ou entra, por exemplo, en Vilagarcía, teña que pagar. Eso é unha cuestión que, sinceramente, non tiña unha explicación, non tiña un soporte que o justificase, e, polo tanto, pois, evidentemente, os 40.000 cidadáns da comarca de Redondela están moi contentos porque lles anunciamos que vamos a poñer fin ao que era unha injustiza manifesta. Por certo, ainda non hai data, pero é inminente, non? Non sabemos. Ahora ven a parte, digamos, dispositiva. Efectivamente, o Ministerio de Fomento terá que falar coa empresa e, a partir de aí, articular cale a concreción, como, en que datas, con que periodicidade, como se vai a establecer, coñecer, digamos, polo miúdo, cal vai ser o desglose desa decisión política. Supoño que os restantes participantes neste debate de hoxe aquí en Contrastes felicitámonos da decisión anunciada e da eliminación desa peaxe, pero claro, inmediatamente supoño, alcalde de Barro, a reflexión é por que nós tamén, e por que nós tampouco, ou por que nós non estamos aí tamén? Evidentemente, eu coincido plenamente co representante do Partido Popular en que a peaxe que había en Rande ou que hai ainda ali en Redondela é un verdadeiro disparate, aqueles 90 céntimos que eu teño pagado moitas veces porque cuestións laborales, antes de ser alcalde, pois teño que utilizar moito ese treito, pero no que non coincido que sea unha medida moi avanzada, porque é moi fácil eliminar esa peaxe para o goberno de turno ou para os gobernos de turno neste momento, cargándolle o custor de máis galegos que utilizamos a autopista no resto dos tramos. Entón, eso non é exactamente a eliminación dun peaxe. É dicir, os usuarios dese treito non van a pagar nada porque xa vamos pagar os que utilicemos os restos da autopista. Entón, bueno, eu penso que, ademais, isto non son cuestións puntuales de eliminar a peaxe Redondela, eliminar a peaxe de Barro, que é outro disparate máis, son, bueno, pois aí, non só para beneficio do polígono industrial, senón, recordo no seu día o representante do Partido Popular e manifestamente o señor Louzán, que decía que esa promesa de eliminar esa peaxe era para conectar Pontevedra con Trodera de Salnés, que é unha área xeográfica moi interrelacionada, e que esa peaxe era un obstáculo total, non?
Entonces, eu penso que non é cuestión de eliminar peaxes concretas. Eu creo que é un problema global da infraestructura que significa a P9 como vertebradora de toda a zona atlántica de Galicia, e eu penso que neste momento que está xogando únicamente a que a Audasa cada vez gane máis, entonces, suprimir unha peaxe cargándolle aos demais usuarios da autopista moito mérito non ten. Eu creo que era moito máis importante facer unha aposta decidida, porque hai que recuperar esa titularidade desa infraestructura e logo ao mesmo tempo ir vendo de racionalizar todo tipo de cobros que están facendo os peaxes, que ao meu entender son totalmente abusivos, non só aí especialmente, pero tamén no resto, e que había que ter unha visión global do que son as peaxes dentro da autopista e non só treito a treito. Por certo, no caso de Vigo Redondela, 90 céntimos, no caso... Un 30, Pontevedra alrededor de 10 kilómetros, claro, exactamente. A conexión. Pablo Fernández, vostede é presidente de unha das patronais que nas últimas horas pronunciáronse precisamente a favor da necesidade de aplicar medidas semellantes en outros treitos e particularmente en aquelas zonas, como pode ser precisamente o Parque Empresarial de Barromeis, que poden ter un problema de competitividade fronte a quen non ten precisamente que pagar unha peaxe, non? Sí, correcto, porque, como decía o alcalde, o compañero Alberto, creo que a nadie se lle pasa pola cabeza pensar que non é xusta a liberalización dese tramo de peaxe, pero como xa se comentaba, que seamos os demais os que temos que asumir ese custo, ponos a comarca de Pontevedra nunha peor competitividade con Vigo e co resto das zonas. Ao final, Pontevedra ten nun treito de 10 km un peaxe ao sur e outro ao norte, e nos propoñemos esa medida, unha primeira medida urxente, quizás, por decirlo, porque nós en Pontevedra temos un problema, que é que non temos disposición de suelo industrial. Entón, para nós, creo que temos que ter unha mentalidade xa comarcal, provincial. Para nós, o polígono de Barromeis é un polígono moi interesante, un polígono con moitas posibilidades, e creo que é o polígono de toda a comarca de Pontevedra. Entón, se un empresario quere montar un solo, se ti queres montar, por exemplo, un taller de chapa en pintura, para onde te tens que ir é para o polígono de Barromeis. Se temos un peaxe en 10 km dun 30, está claro que ese negocio non vai ser competitivo. Entón, nos propoñemos esa primeira medida sen descuidarnos a importancia da conectividade con Vigo, coa comarca de Vigo. Creo que Pontevedra mira moito para a zona industrial de Vigo, a nivel empresarial, e non podemos olvidar que hai que tamén tomar outro tipo de medidas, pero unha primeira medida urxente sería compensatoria a esta liberalización do peaxe de Redondela, sería a liberalización dese tramo, por suposto. Presidente da Federación de Vecinos Castelao, Juan Manuel Loureiro, e así esgotamos o primeiro turno posicional de cada un, e logo é un debate aberto, e como supoño que haberá moitas alusións ao Partido Popular, ao Goberno Central e a Xunta de Galicia, pois evidentemente intentaré distribuir o tempo do xeito máis razonable. Pero por esgotar este turno inicial, como valora vostede que é un representante de un importantísimo axente social aquí na cidade, na Bisbarra, o feito precisamente de que se adopte esa medida, pero sexa a costa precisamente de que todos os demais usuarios da autopista do Atlántico, como acontece co terceiro carril de Rande ou co feito de cruzar precisamente esa ponte entre Vigo e Morrazo, teñan que ser os que paguemos precisamente a eliminación desa peaxe. Que pensa vostede? Porque isto é unha cuestión de equilibrio e de solidariedade, non? Total. Nós o que estamos facendo é, digamos, recopilando a información que nos está chegando, porque ainda non hai nada, digamos, sabemos que hai ese acordo, pero como vostedes acaban de decir, non sabemos ainda como se vai a desenvolver, pero o que sí está moi claro é que os argumentos que nos están dando hasta agora é simplemente polo tráfico existente para reorganizar, que consta o que dicía o moderador ao principio, que nos estamos, xa daquela, a plataforma antipeaxe, fomos os primeiros en reclamar tamén gratuidade para o anaco de Redondela. Pero os argumentos que nos están dando é de regulación de tráfico, vías alternativas ao tráfico que existente entre Vigo e Redondela. Bueno, pois ese argumento xa se queda corto, porque a única forma de reorganizar o tráfico, a parte que nos toca, que pedimos a gratuidade para toda a autopista, pero a parte que nos toca a nós é de Pontevedra,
entendemos que a única forma de regular ou de organizar todo o tráfico actualmente entre Vigo e Pontevedra é a P9, porque a nacional está totalmente colapsada. Entón, todo o transporte que hai está colapsando a nacional. Entón, non, é dicir, o argumento que nos están dando para esa zona hai que estendelo a todo o resto digamos, do territorio que nos compete. Polo feito de que a P9 é a principal vía de comunicación terrestre na comunidade autónoma, non? Exactamente, que non temos outra alternativa. Eu quería lembrar simplemente unha cousa, non é por empezar xa con, digamos, a debatir, non? Pero nos lembramos a 57, que estaba aí, e a señora Ana Pastor, leo textualmente, cando era diputada, decía que apoyaba a 57. No momento en que pasou a ser, digamos, a ter responsabilidades no Ministerio, dixo textualmente, no ano 2012, dixo que non se iba a construir a ampliación de Rande tanto en canto non se fixera a 57. Bueno, pois temos todo ao revés, non solamente, e máis, aparte temos, dixo que a ponte de Rande, se facía, que tiña que ser a conta do erario público, non a conta de todos nós que pasamos por aí. Entonces, a ver, todo aquilo se desmorona agora mesmo. Evidentemente, por medio hubo a crisis económica e as modificacións orzamentarias correspondentes, non? Que eso probablemente ten moito que ver. Pero, bueno, Alberto Pazos, Pablo Fernández, Xosé Manuel Fernández Abraldes e Juan Manuel Loureiro, debate aberto, así que... Pides por empezar polo final. Por certo, unha precisión, vostede engancha ya de inmediato. Ten que ver tamén esta medida, en certo xeito, reparadora dos danos causados a unha parte moi importante do Concello, que precisamente a parroquia de Chapela? Sí, vamos a ver. Porque evidentemente, anda que Chapela non ten... Evidentemente, unha pequena compensación á grande damnificada das obras de ampliación que foi Chapela. Enlazo co que falaba Juan, precisamente, en relación a cal era a postura de Ana Pastor. Non era a postura de Ana Pastor, era a postura de todo o Partido Popular. O Partido Popular apostaba claramente para mellorar a articulación en todo o sur da provincia, a comunicación con Vigo, por a A57. Esa era a nosa aposta, dixemos moitas veces, o dixo Ana Pastor públicamente, pero que o manifestamos, ademais, mediante voto no Parlamento de Galicia. Esa foi a nosa postura. Pero polo medio pasaron algunhas cousas, efectivamente, pasou unha crisis, pasou que nos atopamos no Ministerio de Fomento unha situación moi complicada, con 40.000 millóns de débeda, 40.000 millóns de débeda no Ministerio de Fomento, só en Fomento. E nos encontramos con algo máis que a xente non se lembra, pero eu, como son redondelán, me lembro perfectamente. E con isto, con este Real Decreto 1733 de 2011. E este decreto coñecémolo a semana seguinte das eleccións xerais. No ano 2011. Porque o que pasou aí foi que o venres anterior ás eleccións, que acordaredes que se celebraban o 20 de novembro, Sí. o venres 18 compareceu no Consello de Ministros o ministro don José Blanco. E don José Blanco, nesa comparecencia do último Consello de Ministros do Goberno Zapatero, a 24 horas da xornada de reflexión, a 48 horas de abrirse as urnas, anunciou que se asinaba, que se había aprobado en ese Consello de Ministros, o decreto de ampliación das obras de Rande. Tamén hai que decir que non das actuacións probablemente máis vergoñentas que eu teña visto nunca, ese día se nos ocultou cal era a contraprestación de financiación. Se dixo que iso se explicaría posteriormente, despois de celebradas as eleccións. E claro, na semana seguinte coñecemos o decreto, e o decreto que establecía que se facían as obras, e para financialas se autorizaba a Audasa a incrementar o 1% anual en todo o peaxe da AP9, para financiar estas obras. E claro, esa é a situación na que chega Ana Pastor ao Ministerio. E que Ana Pastor, que efectivamente tiña o compromiso de paralizar a ampliación de Rande e impulsar a A57, se atopa que, cando chega, está asinado. E claro, para paralizalo, o que hai que facer, e iso sabemos todos como funciona, é indemnizar. Con 40.000 millóns de débeda no Ministerio, paralizar unha obra para indemnizar a unha empresa, en fin, era unha profunda irresponsabilidade. E por iso se fixo da necesidade de virtude. O que se puxo é a intentar mellorar as condicións que xa estaban negociadas. E entre esas condicións que se melloraron, estaba unha bonificación, por exemplo, que sí afecta a Pontevedra,
que era ese retorno gratuito nas comunicacións Pontevedra-Vigo durante os días laborais. Eso foi o que fixo Ana Pastor, pero que a ampliación non la deixaron así nada, e sen marxen de manobra. Esa é a realidade e iso hai que contalo. Iso foi algo que pasou entre eses compromisos públicos de Ana Pastor e a chegada de Ana Pastor ao Ministerio. Por iso nos sentimos tan doídos, porque nese decreto, e iso ten que saber a xente, Chapela, que era a gran sufridora das obras, non se contemplaba ningún só euro de contraprestación, ningún. E foi posteriormente o alcalde de Redondela, o novo equipo de goberno, co apoio de distintas institucións, o que conseguiu que ahora se vayan a concretar 11 millóns de obra en, digamos, distintas actuacións para compensar o dano enorme que casou a ampliación da AP9 ao seu paso por Chapela. Particularmente a ampliación de Rande. Claro. Evidentemente, que hai que pensar que afectou a colexios, afectou a igrexas, centros de saúde, casas particulares, viais, e non se contemplaba absolutamente ninguna contraprestación. Esa foi a nosa gran sorpresa. E, sinceramente, creo que dificilmente se pode facer peor unha actuación. Porque se efectivamente esta era a posta, hai que facela con luz e taquígrafos, explicarle aos cidadás o que non se pode facer é a 24 horas de votar e ocultando cales son as condicións de financiación desa actuación que é lamentable, pero foi o que pasou. Debate aberto, Sí, é complicado para os representantes do Partido Popular ou se estivera alguén do PSOE, pois históricamente... Sí, hai un ciclo aí de... Exactamente, uns van debotando a responsabilidade de outro das grandes chapuzas que se fixeron alrededor da AP9, non? Bueno, pero todo isto nace, sí, pero todo isto nace do 2003, cando da ampliación. Cando Aznar regala a Audasa prácticamente e outras autopistas a través da venta de ENA pois por 1.500 millóns de euros, non? E evidentemente pois aí foi privatizar unha infraestructura fundamental para este país no paquete conxunto con outras por un precio irrisorio e no que evidentemente pois a partir de aí pois os gobernos do PSOE e os gobernos do PP sempre tuveron a disposición da empresa adxudicataria, o sea, das empresas que sacan os beneficios todos os días dos nosos petos para que nunca perderan nada e máis ben foran ganando diñeiro, non? Entón, decisións do PSOE e outra vez decisións do PP o que fixeron foi que neste momento teñamos prorrogada esa privatización hasta o ano 2048, creo que é, non? Sí. Entonces, cando esa infraestructura xa tiña que estar suficientemente pagada. Que significa? Pois seguir exprimindo dos petos dos usuarios pois para que os beneficios desas empresas tal. Entonces, bueno, é normal que se voten as culpas duns aos outros, pero realmente son responsables dun diseño totalmente errado do que ten que ser unha infraestructura da importancia que é a AP9 para Galicia. Eu quería facer simplemente decir yo ao representante parlamentario que hai aquí, neste caso do Partido Popular, que non é por nada, pero os veciños e veciñas, que é xente que ten que pasar todos os días, estamos un pouco cansos de escoitar si é Ana Pastor, si é Pepe Blanco, si Pepe Blanco, si é Ana Pastor, estamos un pouco cansos desa historia, non? Nós o que queremos ver é a realidade nos nosos petos do que realmente pedimos, que é que as peaxes, polo menos que non se incremente desto. Pero vos fixadevos que, como todos sabemos, ata de agora, a peaxe do Morrazo, a gratuidade, pagábana a Xunta e máis Fomento, vale? Ao 50%. Bueno, pois o Real Decreto, leo para que ninguén se equivoque, o Real Decreto 803/2017, aprobado 29 de xullo, no seu artigo 1, fala desa modificación da financiación deses cartos, vale? Bueno, pois vos fixadevos quen regula o sistema di, artículo 1, leo textualmente, el Ministerio de Fomento, falamos da auditoría do tráfico que efectúe, di, el Ministerio de Fomento, a propuesta de la sociedad concesionaria, designará una firma independiente para que realice una auditoría anual del tráfico que efectúe los recorridos descritos en la cláusula primera. Es decir, para que nos entenda todo o mundo, poñemos o raposo a coidar as galiñas, porque vai ser a propia empresa a que audite o número de vehículos que van por aí. A ver, isto é a proposta da empresa, é dicir, isto é inviable. Isto é inviable, é dicir, que, perdón. Eu acabo de lelo textualmente. No, sí, pero é que a textualidade... Sábado 29 de xullo de 2017. A textualidade hai que entendela nos justos términos, neste caso, xurídicos. O que quere decir é que hai que consensuar. É dicir, a empresa propón
e o Ministerio ten que autorizar, e ten que haber un acordo das dúas partes para designar, neste caso, un perito que é o que ten que avaliar os tráficos. Evidentemente, pois senón non tería que asinar o Ministerio, simplemente faría auditoría a empresa, que non é o caso. E tamén teño que facer outra corrección, porque se acaba de decir que a peaxe do Morrazo Vigo se financiaba o 50% entre Xunta e Estado. E iso foi así durante moitos anos, ata que hubo unha negociación por parte do actual goberno da Xunta, porque nós non estábamos de acordo con esa financiación. Eso chamábase peaxe na sombra, non? Non, e sigue chamándose peaxe na sombra, eso foi a decisión, porque agora cando se fala de, eliminamos a peaxe de Rande e pagan os demais usuarios. Bueno, antes eliminamos a peaxe do usuario e pagaban todos os galegos e todos os españois, usasen a autovía ou non, vamos a ser claros neste sentido. E o que se fixo nese sentido foi que non entendíamos nunca por que a Xunta tiña que financiar un peaxe na sombra dunha vía que é de titularidade exclusiva estatal, por certo, de titularidade pública. O que se privatice a xestión, a titularidade do vial sigue sendo pública ao 100%. Non, porque tamén hai que explicar, é que eu entendo que queda moi ben isto de decir que non nos pasemos a pelota entre uns e outros. Non, o que hai que explicar, e creo que os cidadáns e os veciños tenen dereito a elo, é as xestións que facemos uns e as xestións que fan outros, e despois tomar as súas propias decisións ao respecto. Pero claro, é que aquí parece que se regalaron. Non. As ampliacións que se fan do contrato, da concesión, obedecen tamén a unha contraprestación por parte da Audasa, porque a Audasa tuvo que asumir a ampliación da AP9 dende Coruña, ata Ferrol, a de Vigo-Tui, a ampliación da Ponte de Rande de todos os aledaños e todas as obras que se tiveron que realizar ahora da ampliación en Santiago. Porque parece que estamos regalando aquí, pero aquí falo xa tanto dun goberno como outro. Se poderá estar de acordo en como se negociou iso, pero, non hai unha dádiva a unha empresa, simplemente o que se elixe é por un modelo de financiamento totalmente distinto, que a empresa asuma os costes e a cambio se amplía a concesión. Me permiten, ahora mismo sería o momento no que sonaría a campana, final del primer round. Chegamos á pausa publicitaria e de seguido o segundo bloque aquí en Contrastes, falando hoxe de por que solo en Redondela. Seguimos en Contrastes falando por que solo en Redondela, a partir da anunciada decisión polo Ministerio de Fomento e a Xunta de Galicia de suprimir a peaxe entre Vigo e Redondela, probablemente unha das máis caras e ilóxicas na historia da AP9 na nosa comunidade. Pero non é a única, moitas demandas, estamos a falar delo, pero antes que nada, porque durante a pausa publicitaria tivemos aquí precisamente un bidireccional entre Alberto Pazos e Juan Manuel Loureiro, e quedaron algúns aspectos que ambos os dous querían aclarar, creo, no concernente precisamente aos temas que estábamos a falar antes da pausa publicitaria. Un deles que quedaba pendente, Alberto, era por que en un momento determinado a Xunta de Galicia, nun intre a Xunta de Galicia, dice non, eu non quero seguir pagando unha peaxe na sombra de unha vía de titularidade pública que depende da Administración Central, non? Pois precisamente por iso, non? A Xunta de Galicia e o conxunto do Parlamento de Galicia fixo unha petición para que se trasladase a titularidade dende o Goberno Central, dende o Ministerio de Fomento, a Xunta de Galicia, porque nos entendemos que dende a cercanía se pode xestionar mellor esa autopista. Esa cesión non se produxo e, polo tanto, o que entendemos é que si a titularidade é exclusiva do Estado, quen terá que asumir as cargas e as liberalizacións e demais será o Estado, conforme a seu criterio, pero conforme tamén aos seus fondos, non a fondos autonómicos. Pero aclaremos isto porque supoño que ademais Juan Manuel Loureiro vai inmediatamente nesa dirección. Hoxe en día, os vehículos que cruzan entre Vigo e o Morrazo non pagan un pataco. Certo. O que non pagan eles o pagamos os demais ou o paga o Estado e, polo tanto, tamén os pagamos os demais vía indirecta? Pois creo que xa te contestaste, efectivamente, o pagamos vía impostos. De acordo. E a Xunta de Galicia non paga un pataco? Non, agora mesmo non. De acordo. De feito, aforramos case 400 millóns de euros. Pero o que estábamos a decir, non? Por que, encantados de que Redondela sexa así, pero por que non Barro? A ver, os peaxes están aquí, por que non Pontevedra Vilaboa? Claro. Pois por que non, non sei, Sigüeiro Santiago? É dicir, xa non vou aos grandes recorridos, pero vai seguimos polo miúdo, por que non se liberalizan todos eses? E despois, volvemos ao mesmo outra vez. É durísimo ver que con estas subidas, todo o transporte de mercancías, a gran maioría do transporte de mercancías, vai pola nacional.
co cal temos un atasco total grandísimo. É unha perda de competitividade, Totalmente, o que dicía o presidente dos xóvenes empresarios, non? Como van a competir eles con empresas que se montan en Vigo, que se montan en Redondela, que teñen, digamos, que lle incrementa a competitividade. E xa non digamos nós, porque tamén hai outra cousa que se están, porque hai moita xente que se está, claro, digamos, falando dos descontos que hai no viaxe de volta, pero con un condicionante. O viaxe de volta ten que ser con vía T, é dicir, ten que ir por conta bancaria. Estamos no mesmo. E a persona que vai a ver no mismo día, sin obligar a ir por unha conta bancaria, non ten dereito a ese desconto. Pregunto. Que introducir a Claro. propia empresa, a propia Audasa, ¿no? Porque é certo que foi unha boa medida que implementou Ana Pastor cando era ministra de Fomento e que nos repercutiu favorablemente nos bolsillos directamente a todos os pontevedreses, pero eu creo que a gran beneficiaria desa medida foi a propia Audasa, non? Porque ao final reduxo costes directos de personal, non? Porque agora hai que ir con peaxe, co telepeaxe. Fidelizou o cliente, porque agora hai máis xente que gracias a esa medida vai e ben, non? O sea que eu creo que tamén a propia empresa ten a súa parte de responsabilidade e tampouco non nos parece lóxica que non haxa un desconto por volumen de traxectos como hai noutras partes de España. Porque un transportista que fai 60 viaxes ao mes ten que pagar o mismo por un viaxe que unha persona que vai unha vez sola. Que non parece lóxica desde o punto de vista empresarial, para a propia empresa, non só falemos de responsabilidades políticas. Eu creo que a prensa aquí tamén ten a súa parte de culpabilidade, claro. Moita, probablemente. De feito, sí, alcalde, enseguida, un dato que hoxe publicaba o meu compañeiro Carlos Punzón na Voz de Galicia. Audasa declara ter amortizado só o 28% da infraestructura, a pesares de ter ingresado 2.657 millóns. É unha chea de cartos, evidentemente. O problema, evidentemente, nós non podemos culpar a Audasa de que queran ganar máis diñeiro. É unha empresa. É unha empresa Está para iso. que están para iso. E cando alguén lle regalou, ou xa me regalou no seu día, cando privatizaron, xa era para iso. En todo caso, nós a quen temos que culpabilizar da decisión que se toman sobre a peaxe e sobre as condiciones que está a P9 son os gobernos que son os titulares desa infraestructura, que evidentemente é de titularidade estatal. O problema non é só que incrementen os peaxes o que queiran, porque realmente incrementan o que queiran, senón que ademais baixan os costes todo o que poden. Falabas antes de que obligan a ter a telepeaxe, en moitos sitios xa non hai personal para atender as cabinas, o que obliga a moitas veces a problemas, que se unha cabina non funciona, retencións, os mantementos son moi deficitarios, a iluminación, o sea, búscase que a empresa gaste o menos posible para que teña máis beneficio. E logo, despois, bueno, as bonificacións que teñen a nivel de impostos, porque se hai unha explotación dunha infraestructura estatal, o normal é que se pague por o IBI, que se pague por... Bueno, pois o que se fixo foi bonificar. Creo que lín por algún sitio estes días que a peaxe desde que Rajoy é presidente se subiu un 36%. E os impostos que paga a Audasa baixaron. Entón, bueno, evidentemente, os culpables non son a empresa, non son os socios desa entidade. Os culpables son os gobernos que fan que eso sea viable. É certo que é unha infraestructura importante, que a veces, pois, evidentemente, teñen que pagar todos os cidadáns. Ese tipo de infraestructuras pois, son infraestructuras centrales. Pero tivese unha chea de autovías, tivese unha chea de autopistas por aí que son gratuitas, que pagamos todos, porque cumplen unha labor social fundamental. Bueno, pois, entón, hai que tender a eso. Si no seu momento, pois, bueno, pois, tens que facer obras e tens que buscar financiamento, bueno, pois, tens que ver de que maneira. Pero que o que non podes pretender é que se vayan a rescatar unha serie de autovías alrededor de Madrid porque lle son deficitarias á empresa concesionaria, con cartos públicos dos nosos tamén, dos galegos, e en cambio aquí o que se faga é subir as peaxes e que temos que pagar cada vez máis. A inauguración do outro día, antes de que se acabaran as obras, aí da Ponte de Rande, de maneira vergonzosa, para que a Audasa poida cobrar este ano o que lle toca, pois, bueno, a ver, son cousas realmente inexplicables para o común dos cidadáns, xa digo, felicitando moi ben os usuarios que teñen que utilizar o tramo de Redondela ou cando eu utilizo ese tramo de Redondela, pero eso non é xusto que se nos cargue aos demais usuarios. En todo caso, que asuman as arcas do Estado como calquera outra infraestructura básica e fundamental para o desenvolvemento dun territorio. Supoño que hai, por alusións, respostas, sí. Quería introducir dous datos máis e seguen vostedes. Pero antes hai unha enquisa.
que queremos ofrecer, porque preguntamos precisamente aos cidadáns, as cidadáns, a propósito deste asunto e da suposta sensación de agravio comparativo ou non que terían a partir precisamente do feito de que anuncien a inminente supresión da peaxe entre Vigo e Redondela. Se está preparada, imos ver precisamente a seguinte enquisa. No hay derecho que ahora quieran incrementar el de peaje de Pontevedra a Vigo para rebajarle el de Redondela, que nos lo incrementen a los de Pontevedra. Yo creo que si se lo quieren rebajar me parece bien, pero no a costa de los demás. Mire, eu son do Morrazo, vivo no Morrazo, e ali estuvemos agravando continuamente o tema do peaxe hasta que un día, pois fai 10 ou 11 anos, suprimírono e viunos moi ben. Seguramente outra xente a que sufriu as consecuencias dese agravamento que nos concederon a nós, pois seguramente botarían máis a cabeza. Isto é o que está pasando agora cos de Redondela. A ver, en principio seguramente pos veciños de Redondela é unha gran noticia e por resto de usuarios pois non está tan ben. Temos que pagar a pochas. A verdade é que non me parece ben. Non me parece ben porque se paga por un tramo de autopista de nada, se paga unha burrada, se pagan 3 euros e pico, creo, non? Pagamos el outro día. 3,60 euros e pico, me parece unha animalada. Supongo que agora subirá a 4. Yo voy una vez a la semana, a lo mejor por Santiago, una vez, o cada 15 días, o cada mes. Pero claro, si tuviera todos los días, me caería bien. Es que es la autopista tan pequeña que más vale de toda Galicia, yo pienso. No, es injusto, es como la ampliación del puente de Rande, lo vamos a pagar los que no lo usamos. Los que utilizan no lo pagan, tienen peaje libre. Bueno, como ven, a xente ten unha idea formada, probablemente alguna das expresións non sexan exactamente axeitadas en canto, pero a sensación o que transmite é eso. A impresión de que estamos a pagar os demais o que outros non pagan. En certo xeito é así, Alberto, porque, por exemplo, esa bonificación na viaxe de volta, ao final, que firmou a ministra Ana Pastor, do seu partido, ao final resulta que temos que pagala con efecto retroactivo a partir deste ano no monto total da subida que a Audasa anuncia ao longo deste ano 2018, porque gallou un contencioso administrativo que plantexou o Goberno da Nación. Entón, claro, queda así uno con a sensación de que un pouco con cara de parvo, Sí, pero o que pasa é que isto creo que ven dun problema de concepción. Eu digo de verdad. Eu recordo unha ministra que dixo unha frase que, en fin, tuvo moito éxito, que decía: o dinero público non é de nadie. Sí. Non, os cartos públicos son de todos. Non, é que pagan os que non usan. Por suposto. Sempre. Sempre, quero decir. Ahora dice, no, eliminamos a peaxe de Redondela e a vamos a pagar o resto dos usuarios. Certo, a outra opción é que a paguen o resto dos cidadáns, usuarios ou non. E aí podemos debatir. Eso pasou, claro, de feito, coas autovías, en un momento determinado neste país. E iso foi o que pasou coa eliminación da peaxe do Morrazo, ou coa circunvalación de Coruña, ou porque a Navarcala tamén se fixo exactamente igual, ou coa de Santiago, en fin, con moitos sitios. Pero claro, é que a xente ten a sensación de que o que se paga con cartos públicos, eles non o pagan. Claro que o pagan eles, sempre pagan eles. Toda obra pública pagan sempre os cidadáns. E a partir de aí hai unha cuestión, digamos, de filosofía, se se quere, que eu entendo que é opinable, cada un ten a súa opinión. É mellor que se repercuta nos usuarios? É mellor que se repercuta universalmente entre todos os cidadáns, sexan usuarios ou non? Bueno, pois son cuestións que cabe analizar e opinar. Onte, nunha rolda de prensa, decía o portavoz do Grupo Parlamentario Popular, Pedro Puy, decía que era lexítimo e cabía replantexarse, facer un replantexamento global de que debe ser a política tarifaria no conxunto da P9 e que probablemente sería necesario facer ese plantexamento para establecer uns certos criterios de racionalidade en toda a vía. O que acabamos de facer, co caso de Redondela, é simplemente eliminar a peaxe máis irracional que existía en toda a P9, porque xa non era un problema de competitividade entre comarcas, que eu entendo que Pontevedra busque solucións de competitividade para a súa comarca, como faga Santiago, eu iso entendo. O problema é que aquí tiñamos un problema de competitividade dentro da propia comarca.
É que, claro, para un cidadán de Vigo lle resulta máis barato trasladarse a unha praia do Morrazo que a unha praia de Redondela, ir a un restaurante do Morrazo que a un restaurante de Redondela. Para unha empresa resulta máis barato ter a súa central no Morrazo que a central en Redondela. Ese era o problema, que dentro da mesma comarca había un agravio comparativo, por iso ten que desaparecer. O resto son plantexamentos que me parece que son aceptables e que probablemente requiran que nos sentemos a falar e debatamos sobre eles. Dito isto, que non se engane ninguén. Se tome a decisión que se tome, sempre pagan os cidadáns. Da mesmo xeito que tamén levamos insistido moito en que se cambia a titularidade de estatal a autonómica, que é o que estamos solicitando, non supón en ningún caso unha eliminación das peaxes. Porque non é certo, porque hai unha serie de compromisos asinados que hai que cumprir. E rescatar unha autovía hoxe o que supón é que a administración pública lle teña que adiantar á empresa que ten esa xestión pois os beneficios dos próximos 20 anos, o cual a nos parece que é antieconómico, sinceramente. Falouse en alguna ocasión de 4.000 millóns de euros. Bueno, sinceramente, hai moitos plantexamentos de cales son as cuestións e cal é o precio de compra. Hai que votalos. Non é tan sinxelo, é exactamente igual que pasa co tema das amortizacións. Hai que pensar en que tipo de estructura empresarial estamos falando de empresas que tamén forman parte de fondos, e aí o que interesa, pois probablemente derivar a moitos anos o que é a amortización precisamente para conseguir no curto plazo pois repartir dividendos e que iso sexa máis atractivo para os accionistas. En fin, son cuestións bastante complexas de explicar o común dos cidadáns porque non ten por que entender disto, pero o que sí é certo é que cando se fai unha privatización deste tipo, evidentemente, conta con unha serie de avais técnicos, xa de funcionarios de alta cualificación que fan os cálculos. Despois hai unha evolución do mercado que a veces beneficia e a veces perxudica. E sí quero deixar unha cousa clara, porque se está dicindo unha cousa, se está repetindo continuamente, que a comparación entre a AP9 e o que está acontecendo nas radiais de Madrid, o rescate das radiais de Madrid. As radiais de Madrid non as rescata o goberno porque o considera oportuno, a rescata porque ten a obriga de facelo. É dicir, prodúcese unha quebra da empresa e o goberno, que é o responsable patrimonial, ten a obriga de rescatar esa concesión. E o que vai facer unha vez rescatada a concesión é volver a sacar a concurso para que haya unha explotación, porque senón é enormemente costoso para as arcas do Estado ter que facer ese tipo de xestión directa. E iso non pasa en España, iso pasa prácticamente todo o mundo. E tamén teño que desbotar outro mito que non é certo, que é o da carestía da comparativa da AP9. E digo máis. A última autopista que se rescatou foron as vascas, que se sacou a licitación foron as vascas. E as vascas fixeron, as autopistas vascas se fixo unha licitación só para o mantemento, non inclúen ningunha obra nova. O custe por quilómetro nas autopistas vascas é moi superior ao da AP9, que ademais incluye nova obra, que non é o caso das vascas. Entón, eu creo que entendo que a todos nos preocupe, entendo que todos queramos ventaxas competitivas para a nosa comarca, eu entendo perfectamente, me parece que é racional, pero que demos tamén datos certos e que a xente faga valoración según datos reais, porque senón é que estamos creando unha serie de mitos que non se corresponden coa realidade. O que se consigue, evidentemente, que non teña quebra o DASA, porque en Madrid quebraron as empresas concesionarias, aquí xa se busca a quebra dos usuarios. Todos, como son os petos dos usuarios os que consiguen que a Audasa teña moitos beneficios, evidentemente estamos aí nun bucle complexo, non? Pero o fundamental é saber se unha infraestructura nun territorio determinado é básica ou non é básica. Entón, se é básica, pois evidentemente dos meus impostos non sei cantas infraestructuras se pagan noutras partes do Estado. Vale, entonces, non é que pague eu ou ti ou outro cando realmente pois o Estado ten que realizar unha infraestructura determinada ou un investimento determinado. Eso, evidentemente, logo decídese en base a uns orzamentos do Estado donde se pretenderá que os territorios estén máis ou menos con as infraestructuras similares. Dende logo, eu penso que aquí o problema é de fondo e ben da súa privatización e ben, en todo caso, nos coincidimos de que o traspaso á comunidade non significa de forma inmediata o poder suprimir as peaxes, pero sí que significa que unha administración máis cercana intente racionalizar buscando o obxectivo de intentar eliminar no máximo tempo posible. Unha tutela máis férrea. Evidente,
porque aquí, bueno, a concesionaria fai o que lle dá a gana, e logo, bueno, ver as subas de peaxes que tuveron nos últimos anos é disparatado. Entonces, bueno, pois é evidente, logo hai moitos intereses económicos vinculados con intereses políticos e de gobernos que, bueno, pois que presionan e que tal, entón, pois a subada de peaxe nos últimos anos é que, claro, o ano pasado, por exemplo, non houve ningún incremento de peaxe. Seguen un vostedes, 36%. Un instante. No, perdón, non é certo. Neste punto exactamente, neste intre. Por iso a súa compañeira principal dirixente do Bloque Nacionalista Galego, Ana Pontón, está a plantexar en sede parlamentaria a posibilidade de unha comisión de investigación que vostedes e o resto das forzas políticas consideran que é un, como se di, un fume de carozo. Fume de carozo. Bueno, pues evidentemente, porque, a ver, aquí pasan cosas moi extrañas alrededor de empresas concesionarias, alrededor de, bueno, pues de accionistas desas empresas concesionarias, e hai vinculacións políticas, vinculacións, bueno, económicas, tal, e a veces hai persoas que forman parte de gobernos que logo aparecen... Portas giratorias. Exactamente, aparecen dirixindo esas empresas, entón, bueno, pues hai influencias. Entón, eu creo que ese tipo de cosas é bo telas claras, e por menos que os cidadáns, os que pagamos as peaxes que suprimen outro lado e que pagamos o resto, pues é bo que teñamos esas cousas claras, e por menos que se poñan as cartas sobre a mesa. Porque logo vanse destapando moitas cousas que, cando chegan aos tribunais ou calquer cosa, son cosas do pasado. Entón, é mellor que antes de que sean cosas do pasado, que se vayan investigando sobre a marcha, non? Entón, eu penso que eso sempre é importante saber de onde salen todo ese tipo de decisións e que persoas están en cada momento, en cada posto e que toman esas decisións, porque logo dá para que se desconfíe moito de certas cousas. Enseguida, Juan, pero antes, para que unha comisión de investigación prospere no Parlamento de Galicia, vostede me corrixirá, son necesarios, compre que firmen 15 diputados, correcto? Ou 2 grupos parlamentarios, é así? E como non se dan esas circunstancias, vostedes e os demais consideran que isto é un brindis al sol. Pero por unha cuestión moi sinxela que debatíamos antes, é dicir, é que non é de titularidade autonómica, é dicir, é que non temos acceso nin á documentación, nin a arquivos, nin os cargos estatais teñen a obriga de comparecer no Parlamento de Galicia, é dicir, non ten ningún sentido que en Galicia se faga unha comisión de investigación, home, se a piden da G56, bueno, podemos entender, son autovías de titularidade galega e evidentemente podemos debatir sobre elas, pero exactamente igual que se nos pediu que elaborásemos un informe sobre canto costaría o rescate da AP9. A Xunta non vai elaborar ese informe, me parece moi racional, porque nin siquiera se plantexa que con cartos dos galegos vayamos facer un rescate de unha infraestructura de carácter estatal. Non ten ningún sentido. As cousas hai que plantexalas onde hai que plantexalas. Eu entendo que a situación do Bloque Nacionalista Galego neste momento non lle permite facer este plantexamento no Parlamento Español, entón, bueno, pois o que pretende, legítimo, é montar un pouco de ruido no Parlamento Galego, pero carece por absolutamente de lógica, non ten nin pés nin cabeza. Como iso das comisións de investigación está moi ben, pero como non hai comisión de investigación, aproveitase e lanzamos cousas ao aire, non? É que hai portas giratorias, non sei que portas giratorias hai no caso da AP9. Coñezo o caso dun dirixente de Itinere, que é o actual titular, que efectivamente desenvolveu no pasado as responsabilidades de goberno, ademais, no goberno, eu quero recordar que foi no goberno de Felipe González, quero recordar, pero quero dicir, fora diso, un señor que estuvo fai 20 anos en política e hoxe se dedica a outras cousas, bueno, hoxe xa non se dedica a nada porque creo que faleceu moi recentemente, fai cousa dunha semana ou 15 días, pero quero dicir, é que a veces se fala de portas xiratorias cunha lixeireza que eu non entendo, estamos falando dun señor que foi secretario de Estado fai 20 anos, xa non pode volver á empresa, xa non pode dedicarse a vida, é que non ten ningún sentido, 20 anos despois. Casos sobre eses hai moitos, e en todo caso o problema é que é de titularidade estatal, pero nós ao final somos os que o pagamos. Entonces a Xunta de Galicia algo terá que facer, máis que, bueno, pues, sumarse á petición da transferencia e logo, bueno, pues, chegar a Madrid e non defendela, non? Pero, bueno, se son decisións de... Opínase unha cousa aquí para, bueno, pues non quedarse descolgado e logo chegase a Madrid e os parlamentarios do Partido Popular no Consello de Diputados, pois non queren saber nada do tema. Creo que as feitas desminten iso. Pero, bueno, é así. Juan. Eu quería simplemente centrar un pouco máis o debate. Eu repito, para sacar un pouco do ámbito político, porque tamén é necesario, pero eu repito que os fundamentos que nos están dando para a gratuidade do Morrazo e para a gratuidade ora de Redondela, de Barcala e de algúns sitios máis, son os mesmos e son válidos para a gratuidade de Pontevedra, Vigo, Pontevedra.
que é a parte que me toca a min, por extensión ao resto de Galicia, pero que conste que esos fundamentos valen para isto. E despois, o que decía o señor diputado, a mí me parece moi ben que unha decisión política como era a necesidade de facer infraestructuras para Ferrol, me parece moi ben, pero debemos lembrar que digo, a última ampliación que houve, hasta o 2048, ven digamos, do choque que tivo a plataforma Enterprise ca ponte das Pías. Quero dicir, claro, eu xa o dixen da vez anterior, así toma decisións calquera, porque cos cartos dos demais negocio eu que faga falta. Quero dicir con isto, que se eran necesarias facer as infraestructuras para Ferrol, que eran necesarias, que se tomara a decisión, pero con carto público. O que non se pode facer é decir, pois hai unha plataforma que rompe unha ponte, ampliemos 20 anos máis, que o temos hasta o 2048, señores. Entonces, vamos a estar con estes sacando do noso peto todos os días desde aquí hasta o 2048. E digo máis, e con isto creo que vou ser moi claro, non fixemos ruído na plataforma, porque solamente houve a subida do IPC. Entón, como non hai orzamentos estatais, que hai que decilo, que son os que permiten esa subida hasta o 3,84, que de momento estamos aí parados, cando eso tire para diante, vamos a ver o que sucede. Porque o que está claro, é visto, que aquí o único que para é un movimento, digamos, social, é o poñerse frente, porque non hai outra alternativa. Visto, non entendemos que... Pero quero recordarlle, neste caso, como se houbera outros políticos aquí, me dá absolutamente igual, que 20 anos se ampliaron hasta 2048 porque unha plataforma tropezou contra unha ponte. Eu supoño que esa plataforma ou os propietarios desa empresa, supoño que tenían que indemnizar. A donde? Non sei se houve indemnización ou non, falo desde o meu descoñecemento. Entón, se houve esa indemnización, a donde foron eses cartos? Pregunto, simplemente, porque eu son moi cortiño nestas cousas, entón, quero que alguén mo explique que a póliza de seguro desa empresa que se fixo con eses cartos, se non foron para pagar, digamos, as partes de obras. Eu simplemente quero saberlo, tamén das miñas posibilidades e coñecemento dese asunto concreto, tamén intento explicarlo, non se fai unha ampliación porque se choque unha plataforma coa ponte, fai unha ampliación porque hai que reconstruir a ponte. Bien. Claro, claro, é que non é o mesmo, quer dizer, o que hai que reconstruir, e a partir de aí hai que financiar esa reconstrucción. Se pode facer a través do acordo con unha empresa ou se pode facer, como ben dís, a través de fondos estatais. Dice, é que non lo quitan do peto. Claro que non lo quitan do peto, nos dous casos. É que aquí parece que cando nos recaban impostos non nos lo quitan do peto. Claro que non nos lo quitan do peto. Evidentemente, se se adican os cartos a esa infraestructura ou a recuperar esa infraestructura, pois non se adican a outras cousas. É que isto ao final é unha conta cero sempre, é dicir, ao final o que estamos vindo é como financiamos, pero hai que financiar o que hai que financiar e sempre o financian os cidadáns dunha ou doutra maneira. Eu entendo que se poida debatir se nos parece unha fórmula máis aceitada que outra. Iso é perfectamente lexítimo, pero hai que decirlo, é dicir, non se alarga unha concesión porque sí, alárgase porque a concesionaria asume a reconstrucción dunha infraestructura de titularidade pública. Permíteme, queda a pregunta para ser respostada, empezará Pablo Fernández a volta do terceiro e último bloque de contrastes. Está amortizada ou non a autopista do Atlántico? Va chegando a hora de rescatala, de recuperala? Enseguida. E finalmente entramos no último bloque deste Contrastes de hoxe dende o Pazo da Cultura de Pontevedra, en Canal Rías Baixas, hoxe falando a propósito dos prezos da autopista. Non é a primeira vez que nos ocupa este tema, pero en esta ocasión é a propósito da anunciada, da inminente desaparición ou supresión da peaxe de Redondela e o suposto agravio comparativo co outros treitos da autopista do Atlántico e outros usuarios que teremos que pagar ese diferencial. Bueno, estamos a falar diso e de outros aspectos vencellados. Eu plantexaba unha pregunta antes da publicidade que retomamos e o primeiro será Pablo Fernández, que é presidente da AG Pontevedra, que xunto a Alberto Pazos, deputado autonómico do Partido Popular, Xosé Manuel Fernández Abraldes, alcalde de Barro, do Bloque Nacionalista Galego, e Juan Manuel Loureiro, presidente da Federación de Vecinos Castelao de Pontevedra, están hoxe a falar precisamente deste tema. A pregunta é, terá chegado o momento xa de rescatar a autoestrada do Atlántico? Será esa a solución? Bueno, o que está claro é que é unha estrada socialmente prioritaria. Hai cifras
que van desde os 4.500 millóns o rescate hasta 3.000 millóns que dicían unhas fuentes utilizando o método catalán para o rescate da estrada. Non sei hasta que punto a Administración pode permitirse desembolsar eses cartos para recuperar esa estrada, pero tamén é certo que é unha estrada que necesita un mantemento costoso, que é lógico que se manteña. O que sí é certo e o que nos preocupa a nós como empresarios é que no 2018 a un empresario vai ser máis costoso impartir un servicio ou poñer un produto seu no sur da provincia que o que vai ser agora no que era no 2017. Entonces, estáse facendo unhas infraestructuras, uns gastos, por exemplo, a petición de Rande, que é para beneficiar a península do Morrazo, a libertación de Redondela, do tramo Redondela-Vigo, que vámoslo asumir nós, directamente. É certo que se pode debatir se queremos asumir directa ou indirectamente esa suba, pero que é certo que os beneficiarios, nin directa nin indirectamente, van a asumir ese custo. Directamente vámoslo subir o resto da provincia, da provincia de toda Galicia, e teremos que ver se hai algunha posibilidade de tomar medidas compensatorias. Tamén hai que recordar que Pontevedra é a única das 7 cidades galegas, xunto con Santiago, que non temos conexión gratuita con Madrid. Coruña, Ferrol, Lugo a 6, Vigo, Ourense a 52, Pontevedra. O sea, non temos conexión local co noso polígono industrial, porque eu xa considero o polígono de Barromeis polígono industrial noso de desenrolo. Non temos conexión provincial co sur da provincia, que é o motor económico da nosa provincia. E non temos conexión co centro estatal, con Madrid. Entón, eu creo que urxe dar solucións e tomar medidas que beneficien ou que intenten igualar a competitividade desta provincia ou desta comarca co resto da provincia. Sexa mediante o rescate, sexa mediante o control ou tutela da autopista, da autoestrada, perdón, do Atlántico a través das institucións galegas e non as institucións centrais, e pregunta para vostedes tamén. Evidente. O primeiro é que creo que ten que ser unha infraestructura transferida a Galicia, non? E non ten sentido que neste momento siga sendo o Estado titular desa infraestructura que é básica para artellar o noso territorio. E logo hai que ir empezando a ver xa o fin desas peaxes ou por lo menos ir aminoando o máximo posible, non? É evidente que a competitividade, como ben falaba o representante de AGE, pois é importante que se eliminen todas as trabas posibles para que a comunicación de mercadorías pois pase por aí, pero logo, bueno, decía antes, no seu día, antes de chegar Rajoy ao goberno, pois era unha promesa bombo platillo que, bueno, pois a peaxe de Curro de Barro, pois que se iba a eliminar porque era fundamental ter unha vía de comunicación fluida entre a capital da provincia e todo o Salnés. Entón, xa non é só a nivel de empresa, non? A nivel de territorio. E quen di eso, pois di dende Vigo a Ferrol, non? E como é unha infraestructura que representa tanto a nivel de artellar o territorio, é fundamental que se vaya tirando a ir eliminando as peaxes. Está claro que, bueno, pois é certo que se deu a Audasa todas as posibilidades de que fora facendo moito diñeiro e de que sempre, pois, bueno, pois os plantexamentos que eles poñían encima da mesa sempre foron os que logo ao final se aceptaron, que agora se repercuta todo ese tipo de eliminacións de peaxes, pois, no resto dos usuarios é para seguir aumentando o beneficio da empresa e evidentemente nos pensamos que eso xa ten que rematar, hai que cambiar as tornas e ten que empezar a revertir bueno, pois eso, a de que non supoña un incremento tan grande nos custos para desplazarse dun lado a outro do noso país, non? Entón, bueno, nos pensamos que eso xa vai rematando e sabemos que a transferencia non implica inmediatamente a desaparición das peaxes, pero si será a Administración Autonómica que logo terá que tutelar que eso se vaya facendo pouco a pouco e dunha maneira máis ou menos sensata, non? Falando do pastizal que gaña Audasa, segue vostede. Concretamente, na hora que levamos falando, neste contrastes de hoxe, as cabinas de Audasa facturaron 15.824,4 céntimos. O sea, 15.824 euros con 4 céntimos en peaxes. É unha pasta, E cada vez con menos traballadores. Sí. No caso da Autoestrada Atlántico, 45 menos, sí. Pero é que aparte, os traballadores que están ali, digamos, físicamente, lle obrigan a atender primeiro as máquinas e deixar a cola que se forma na súa cabina para que ao final nos vayan convencendo pouco a pouco e nos vayamos metendo as máquinas.
Eso é así, non é así, Alberto, ti sabes que é así. Pero eu simplemente quería afondar un pouquiño máis, digamos, no que supón que non se que a gratuidade que non sexa o peaxe, que non se quite o peaxe a Pontevedra. Vostedes imaginadevos o potencial que ten Vigo, vale? Redondela, o Morrazo, vale? Esa xente, todos eses veciños, en vez de vir a comprar a Pontevedra, se marchan para Portugal. Si queren sair de Vigo, automáticamente se van a Portugal, porque é gratuito. Simplemente vir a Pontevedra a comprar un produto son 7,20, 7,30 ahora. Simplemente por vir aquí. É máis, nos, me refiero a nós, a todos os usuarios desta autopista, vai haber incrementado o peaxe, digamos que pague el do seu bolsillo, pero é que aparte os empresarios de toda esta zona que teñen que pagar peaxe van a repercutir en nós os precios deses produtos, co cal pagámoslo dúas veces porque somos os finalistas deses produtos. Estamos pagando dúas veces o incremento da peaxe. Entón, imaginádevos, digamos, a discriminación que existe para todos os veciños e veciñas de Pontevedra, Salnés e toda esta zona, porque nós saímos en desventaxa, igual que saen os empresarios, nós tamén. E repito, que pense a xente de que somos da banda da cá de Rande, como se suele decir, que temos un problema de competencia con a zona norte de Portugal, porque a xente non che ven para aquí, vaiche para baixo. Citaba vostede Alberto Pazos e o seu turno, por suposto, pero por hilar co que estaban a decir, particularmente Juan Manuel Loureiro, que Pedro Puyo, portavoz ou voceiro parlamentario do seu grupo do Partido Popular, manifestou que había unha posibilidade que precisamente entroncaba con unha afirmación de Leiceaga, o voceiro do Partido Socialista, de que se estudiaran en sede parlamentaria os diferentes prezos. Vostede citou anteriormente. Polo menos quedaríanos esa posibilidade, esa certa esperanza, porque parece evidente que Eudasa non está por rebaixar ni un pataco, eso está claro. Hai unha cuestión, porque antes se decía, non, de cales eran as previsións do goberno Rajoy cando chegou cando ostentou, bueno, pois a responsabilidade executiva en España, e hai que dicir que mudaron algunhas cousas, algunhas que non me parecen menores. Por exemplo, é certo que ata agora non conseguimos esa transferencia da P9, pero tamén é certo que por primeira vez na historia hai unha comisión mixta xunta Ministerio de Fomento para intentar mellorar a xestión da P9. Precisamente, a decisión da eliminación da peaxe de Redondela se tomou nesa comisión mixta. Nesa comisión mixta tomouse outra decisión que me parece que tamén é importante, que a partir de agora adquirimos o compromiso por parte do Ministerio de calquera ampliación que se faga, calquera obra que se faga na P9, se fará con cargo a orzamento estatal e non coas peaxes, porque entendemos que pode producir unha sobrecarga. Polo tanto, estudiar, sí, claro que se pode estudiar, pero estudiar ten que ser sobre a base de datos reais e de plantexamentos reais. Eu falaba antes das autopistas do País Vasco. No País Vasco, finalizou a concesión, hai un goberno, non é do Partido Popular, é un goberno ademais que ten un soporte ideolóxico de carácter transversal, digámoslo así, non? E saíron de novo, outra vez se optou pola xestión privada desas autopistas. Non creo que sea unha confabulación mundial para perxudicar os cidadáns, simplemente que se botan os números e se considera que é a fórmula máis aceitada precisamente para non repercutir esos gastos nos cidadáns e que se liberen outros recursos para facer investimentos que consideramos prioritarios. Pero non está amortizada da bondo a autopista do Atlántico, porque é a sensación que temos moitos cidadáns. Eu honradamente, isto requeriría dun exercicio de matemática É unha máquina financeira. de facer cartos. Non, sí, con matices. Sí, con matices. Outro día eu tuve unha ocasión, non a teño aquí, e o lamento, de ver unha tabla de cales foron os ingresos que percibiu a Audasa desde que foi a explotación. Os primeiros 10 anos de Audasa foron deficitarios. Sí, efectivamente. Claro, deficitarios, ahora vemos as cifras e decimos, bueno, perdían X millóns. Non. Para facer o cálculo hai que traspasar eses millóns en matemática financiera ao que suporían a precio real hoxe, e facer un cálculo global. Pero, bueno, xa que nos facemos esta pregunta, se está amortizada. Está amortizada a ampliación de Rande?
que se puxo en marcha fai 2 días. Pero Está amortizada a ampliación da circunvalación de Santiago que se acaba de poñer en funcionamento fai un mes. Claro. Bueno, pois evidentemente está amortizada a ampliación a Tui. Está amortizada a ampliación a Ferrol. Eu creo que hai que facer un plantexamento serio. Hai que facer un plantexamento serio. Con ese plantexamento serio poderemos saber se realmente un dato moi hai importante que posibilidades foi, ou non. hai un dato moi importante, os 10 primeiros anos da Audasa foi deficitario, evidentemente, os primeiros anos Pero que moi asumiu o Estado. deficitario, Bien, entonces a cuestión cal é? Claro, vamos a buscar ahora a maneira de que recuperen todo a costa do que teñen que recuperar. Bueno, entonces, a veces, logo cando poñen sobre a mesa o que costa un rescate fala moito do lucro cesante, non o que me costou, senón o que deixo de ganar. O que deixo de ganar. Entón, claro, iso é un plantexamento bastante tramposo con respecto á cidadanía, non? Bueno, o que deixo de ganar depende. Se é unha infraestructura pública, como din, que é unha infraestructura pública, non se deixa de ganar nada na infraestructura pública, se o que deixase de gastar. Bueno, eu recordo, hasta os lumes do 2006, pasar pola autoestrada que era un bosque permanente. Logo, como lle demostraron que eso afectaba e que podía ser unha responsabilidade penal grande por xestores, pois empezaron a cuidalo máis. O sea, aquí con Audasa hubo unha lasitude en canto a obrigas, e o tema das cabinas da peaxe, sigo pensando tamén que é un disparate, que non pode ser que reduzcan costes continuamente e aumenten os beneficios continuamente. Porque, en todo caso, os usuarios desa infraestructura precisamos ter uns servicios. E os servicios tamén se prestan a través de traballadores e traballadoras, que cando tes un problema nunha peaxe que che poden resolver. Entón, bueno, aí hai unha lasitude en canto a obrigas, e eu que haxe unha comisión mixta da Xunta e Estado e que acorden, bueno, pois suprimimos a peaxe de Rande e que paguen os demais usuarios. Que iso é facilísimo. Iso é facilísimo. Iso non é asumir cos tribus. Evidentemente, non. Porque o que é fácil é dicir suprimimos a peaxe e que apaguen todos os cidadáns. Pois evidentemente. Claro, iso é unha mostra de xestión interesantísima. Outro, en cambio, non. Eu é que non entendo estes plantexamentos. Se é tan fácil apretar a Audasa, se é tan fácil conseguir que reduza os seus beneficios, se o que ten que haber é unha actuación exixente por parte das administracións, eu lle pregunto a un representante do BNG que estaba no goberno bipartito que tomou a decisión de eliminar a peaxe Morrazo-Vigo, por que non o fixeron? Ahora cambiarme o escenario. Non, eu pregunto, por que se fixo con cargo a fondos públicos e non se apretou a Audasa? Hasta ahora resulta que a autopista é de competencia estatal. Ahora xa resulta que é competencia do bipartito. Non, perdón. Estamos falando dos gobernos estatais do PP e do PSOE que son trampas ao solitario non era competencia do bipartito. Pero o bipartito tomou a iniciativa, o goberno de Touriño, de negociar co goberno Zapatero. Entre ambos acordaron que esa exención, que era de 15 millóns anuais, se iba a soportar a partes iguais a mitad polo Ministerio de Fomento e a mitad con cargo aos orzamentos que sai do peto dos galegos. Esa foi a magnífica xestión que fixo o bipartito. Eu pregunto, home, xa que tomaron a iniciativa, supoño que porque tiñan unha idea clara, xa que querían beneficiar aos cidadáns, e xa que teñen tan claro que o fácil é apretar a Audasa, por que o pagaron cos cartos dos galegos, que non tiñan que poñer un euro aí, que é o que está pasando agora? E non fixeron o que agora defenden dende a oposición. Iso chamase coherencia. O resto, simplemente, claro, é fume de pallas. É fume de pallas, non é outra cousa. Si por un lado estamos dicindo que é unha infraestructura do Estado e as decisións últimas sobre esa infraestructura as toma o Goberno Central, entonces, bueno, vir ahora a darlle unha volta hasta aí, pois está ben. Ahora, sigo dicindo... Se dicen algo que non se axuste á realidade, eu pido que me corrixan. Sigo dicindo que anular a peaxe de Rande ou de Redondela, calquera das dúas, e agora, daquela asumiuse dunha maneira, e agora traspasarlle ao resto dos usuarios o pago desos custes ou desas ganancias que deixa de ter Audasa, pois a mí pareceme que é unha decisión bastante fácil, porque é non asumir como reparto os ingresos do Estado, senón como fago que os cidadáns cada vez paguen máis dos seus petos moitas cousas que tiñan que ser pagadas desde o orzamento, que significa moito máis solidaridade. Perdón, é que eu teño que insistir. Non se me líen, porque se van a quedar vostedes en un soliloquio. Os 140 millóns de orzamento galego que se deixou de dirixirse a investimentos de intereses dos intereses dos e das galegas e galegos e se adicaron a pago da peaxe na sombra dunha autovía de titularidade estatal, iso non é quitar o cartos aos galegos. Iso si é unha gran xestión.
É o que nos están vendendo. É dicir, pagar o que ten que pagar outro é unha gran xestión. Ahora, tomar unha decisión sobre repercutir unha peaxe polos usuarios dunha autovía, eso non, é un plantexamento enormemente erróneo. Eu creo, sinceramente o digo, sinceramente digo, non o entende ninguén, non o entende ninguén, como ninguén entendeu no seu momento que tomaran esa decisión de eliminar a peaxe entre o Morrazo e Vigo e deixaran un illote no medio, porque aí deu unha circunstancia, pagaban todos os galegos, os que pagamos os doble durante 11 anos fomos os de Redondela, que deixábamos de ter os 7 millóns que pagaba a Xunta, os 7 millóns que pagaba o goberno, e ademais nós sí tiñamos que seguir pagando, tendo unha desventaxa competitiva respecto ao resto da comarca que quedaba liberada do peaxe. E o resto do país tamén. É a gran xestión que fixo, ou neste caso, o BNG e o Partido Socialista. O que é certo é que este ano é unha pregunta para o representante dos empresarios e unha pregunta para o representante dos veciños, así deixamos que os representantes políticos descansen un momento, é que ao longo do ano, probablemente, a suba dos prezos da autopista pode ser, decíamos nun debate anterior, de perto do 4%, e aí andará, porque temos que, os que coñecíamos, ademais sumar precisamente, incremento que vería dado pola supresión da peaxe de Redondela que temos que pagar os demais. Que pensan vostedes? Pero que ainda hai máis, porque agora o alcalde de Vigo está apretando a Xunta e o Goberno estatal para anular o tráfico por Sanjurjo Badía e facerlle un ramal novo a autopista para darlle servicio a Teis, o cal é unha demanda bastante lóxica, pero quen a vai a pagar? Nós. Discrepo no de lóxica. Bueno, é entendible que o tráfico pesado, o alcalde da cidade de Vigo non quera que vaya por onde está os seus cidadáns. Eu, como alcalde de Vigo, entendo perfectamente. Ahora, quen o vai a sufragar eso? Porque xa era o colmo. Xa pagamos o IPC, pagamos Rande, pagamos Redondela, e agora as seguintes a de Vigo. E o lucro cesante da bonificación do Vigo Pontevedra. Simplemente para tranquilizar. Eso non é unha obra que competa a Audasa en ningún caso. É unha cuestión de comunicación interna do tráfico en Vigo. Sanxurxo Badía, di vostede. Claro, evidentemente, co cual é unha obra de carácter municipal estrictamente. Outra cousa que despois outras administracións colaboren na execución, pero iso sí que non ten absolutamente nada que ver con Audasa. É unha cuestión dun enlace da AP9 co conxunto da cidade de Vigo. O que é certo é que, ademais, por suposto, do alcalde de Redondela, que é absolutamente entendible, o único alcalde que está moi contento ca medida anunciada é precisamente o alcalde de Vigo. Os demais non. Vostede. Eu simplemente, falando do que decía o representante do Partido Popular ou da comisión mixta, hai un dito destos que corren por aí que, se queres que algo non teña solución, constituye unha comisión. Entón, esperemos que eso non sexa así, que, digamos, dous partidos que se entenden perfectamente, que é o Partido Popular, ou, digamos, o Goberno de España e o Partido Popular en Galicia, entendo que a sintonía ten que ser total ou debería ser total, non? E, sobre todo, eu pediría ao representante do Partido Popular que alcen un pouquiño máis a voz para que a autopista AP9 sexa, digamos, de competencia galega. É certo que no debate anterior nós nos preguntábamos que diferencia hai entre si a competencia galega ou a competencia estatal. Nós estamos pedindo que é certo que o mellor non pode ser con carácter inmediato cortar e ter unha peaxe gratuita para todos, pero por lo menos que se nos poña nun horizonte, decir, bueno, pois de maneira gradual vamos a ter a peaxe, poñamos no 2023, 24, 25. Quero decir, así eu creo que somos capaces de entendelo casi todos, pero o que estamos vendo é que cando se inaugurou no ano 73 a autopista, a AP9, decían, naquel decreto, decía que nunca podía ir máis alá do 2018. Estamos no 2018 e nos quedan 30 anos máis. Entón, que lle estaremos, cando cheguemos ao 2025, que vamos a meter outros 30 anos máis para volver a facer outras cousas? Eu creo que vai sendo hora de que, se hai cousas que non se poden facer, nas fagamos, pero non metamos sempre capital privado, porque o capital privado sempre vai a ser, é certo que é máis áxil para os políticos, pero é moito máis costoso para os cidadáns, moitísimo máis. Home, os números están aí. Non, os números non están aí. E ademais teño que dicir, os números non están aí nin nun sentido, nin noutro. É dicir, vamos a dicirlle á xente as cousas como son. Do mesmo xento que vamos a dicirlle á xente que a AP9 se diseñou como unha autopista de peaxe.
Ese é o diseño. Decirle que nun horizonte máis ou menos cercano se vai a eliminar a peaxe non é un plantexamento serio. Volvo a repetir, porque non é certo, porque ni siquiera está esa autopista diseñada para ser unha autopista... Se o decreto do 73 decía que se acababa a concesión e a peaxe no 2018. Non, a concesión. Non confundamos a concesión coa peaxe. Non, é que as autopistas de titularidade, de titularidade pública, que estén en explotación pública, tamén están pagando peaxes. Pero entre outras cousas, e quero explicarlo. Hasta que chegamos ao País Vasco, todo é gratuito. Son autovías. Aquí tamén temos autovías gratuitas. Mira, a mí me gustan tan pouco as peaxes, e ao meu partido lle gustan tan pouco as peaxes, que o goberno Feijóo abriu 200 kilómetros de vías de alta capacidade libre de peaxes. Pero esta está amortizada. Pero non é unha cuestión de amortizamento. Diputado, Alberto, está amortizada totalmente. A ver, non se pode amortizar, non pode estar amortizada unha vía que acaba de sufrir ampliacións rematadas e abertas fai un mes. Sí, pero porque non é razonable. Segundo, permítame unha repregunta. Pero que é evidente que ten 30 anos por diante para facer moitísimo negocio, non? Vamos, para amortizar unha e outra vez máis o Ponte de Rande, non? O terceiro carril. Pois non o sei. Digo eu. Pois non o sei. Eu quero entender. Perdón. Eu quero entender. Non, pero espera. Eu quero entender. Pero que se respeta a empresa é o lucro cesante, é que non deixe de ganar. Entón non é que invirta para seguir ganando. Pero que iso non é unha decisión dun goberno. Iso é unha decisión, eu creo que, disto algo entendo porque é o meu traballo. Igual que se acordou da comisión, a partir de agora non se fará ninguna ampliación, a partir de agora non será ninguna ampliación que se lle repercuta aos usuarios, a partir de agora, hasta que se cambie de decisión. Evidentemente, entonces, esas decisións tómanse cando se decide, mira, imos ampliar este treito, e non nos van pagar os usuarios, entón, aceptocho. Ahora, se me dis, as posibles futuras ampliacións nos van pagar os usuarios, eso é un brindis ao sol e xa se verá. Depende cando chega o momento, como pasou anteriormente. Ese é o compromiso de quen está gobernando. De que está gobernando, porque non ten ninguna ampliación. E porque se o goberno non ten ninguna ampliación a vista. Eu quero aclarar unha cousa, porque isto me parece moi importante. Sí, pero é que me parece moi importante. A AP9 está diseñada para ser unha autopista de peaxe, e iso é importante. Por que? Porque no momento que desaparece... No, en toda autopista, no momento en que se elimina completamente unha peaxe, se produce un incremento de tráficos. Pois que non está necesariamente preparada esa infraestructura. Por iso se manteñen as peaxes. Pero por iso había unha alternativa que era a 57. Se plantexou unha alternativa que era unha autovía, si deseñada para isto, libre de peaxe. Por iso digo que falar en xeral de que se vai a liberalizar nun entorno máis a peaxe da AP9 non é razonable. Que se vai a construir unha alternativa libre de peaxe, iso si pode ser razonable. Perdón, o incremento que vostede está a argumentar da ampliación de Rande decía, o asinado polo señor Pepe Blanco e despois ratificado pola señora Ana Pastor, decía que ese incremento se levaría a cabo sempre e cando digamos, a situación económica permitira que se fixera con carto público. Iso é o que di o acordo. E nós entendemos que co discurso que está alargando o goberno español, a situación se dá para que esa inversión non a fixera Audasa, sino que se fixera con carto público. Solo un dato. Está aí, Imos rematando, por favor. Este sí que é fácil de explicar. Orzamento de investimento do Ministerio de Fomento con don José Blanco, 21.000 millóns de euros. E optou pola fórmula de incremento de peaxe. Orzamento actual do actual Ministerio, 7.000 millóns. Ahora resulta que co triple do orzamento do que se dispón agora, había que facelo con cargo a peaxes. E agora, con un tercio daquele orzamento, entonces xa estamos ben e podemos facelo. Hai que facer plantexamentos serios. E enganar a xente. O actual Ministerio de Fomento dispón dun tercio do orzamento de investimento que tiña aquel ministerio. Falamos dos macronúmeros como vostedes falan. Non, eu falo dos macronúmeros, 21.000 millóns, 7.000 millóns. E nunca da autopista e non pagalo todo durante 20 anos máis. 7.000 millóns actualmente, 21.000 millóns en aquel momento, e os que ten que asumilo é o actual goberno. Me parece que é moi pouco serio. Levamos dous debates na historia desta tempada actual de Contrastes adicados o tema peaxes autoestrada do Atlántico e teño a sensación de que habería materia para un terceiro, casi seguro. Imos rematando, moitísimas grazas aos catro por a vosa presencia e pola vosa participación.
É un placer, como sempre. Nos, ata a semana que ven, aquí en Contrastes, en Canal Rías Baixas, dende Pontevedra. Boas noites.